no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, sexan benvidos como cada xoves a unha nova edición de Informar. Esta semana abordaremos o plan de prevención que está a poñer en marcha a Xunta de Galicia para evitar o arrastre de cinzas ata os bancos marisqueiros e estudaremos como está a evolucionar a campaña do libre marisqueo. Estes asuntos e outros, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Ata o 12 de novembro permanecerá activado o plan de contaminación mariña accidental de Galicia para evitar arrastre de cinzas ao mar. Calvo inclúe as 2 horas de traslado a Carballo na xornada laboral dos traballadores desplazados dende Esteiro. Galicia acolleu esta semana un encontro de rexións pesqueiras encamiñado a defender os intereses da flota comunitaria nas negociacións do Brexit. A Consellería do Mar e Medio Rural colaboran na posta en marcha de medidas que eviten que os incendios teñan consecuencias negativas sobre os bancos marisqueiros. Polo momento non se ten rexistrado ningún vertido. As conselleiras de Medio Rural Ángeles Vázquez e Mar Rosa Quintana realizaron esta semana unha visita a varias das zonas afectadas polos lumes, onde se están a levar a cabo traballos para evitar os arrastres das cinzas cara aos bancos marisqueiros. Neste sentido, a titular de Mar informou de que polo de agora non se detectou ningún tipo de vertido desta procedencia en ningunha das rías galegas. Rosa Quintana informou tamén que dende a pasada semana permanece activado o Plan Territorial de Contaminación Mariña Accidental de Galicia, o coñecido como Plan Cangal, na súa fase de alerta, para previr así danos nos bancos marisqueiros a consecuencia do arrastre destes materiais. Segundo ela, o persoal do Servizo de Gardacostas e tamén as asistencias técnicas das confrarías están controlando a posibilidade de que cheguen vertidos de terra ou cinzas ás zonas marisqueiras, centrando as inspeccións sobre todo nas desembocaduras dos ríos daquelas zonas que resultaron máis afectadas polos lumes. Teño que destacar é que dende o lunes 16 xa se activou o plan de loita contra a contaminación mariña accidental na súa fase de alerta. Iso quere decir que desde ese mesmo día todo o servicio de guardacostas, así como as asistencias técnicas das cofrarías, están traballando, controlando a posibilidade de que cheguen vertidos ás diferentes zonas marisqueiras. Pola súa banda, a conselleira de Medio Rural, Ángeles Vázquez, anunciou que a Xunta ten intención de prorrogar ata o día 12 de novembro o actual dispositivo de loita contra incendios forestais, para facer fronte ao risco de lumes polas previsións meteorolóxicas adversas. Estivose valorando ao longo desta semana que facer co dispositivo, é dicir, primeiro fixemos unha prórroga de certos servicios, fíxose antes da vaga de incendios e no día de hoxe notificarase debido a que xa temos as condicións de aquí aos vindeiros días para proceder á ampliación do dispositivo que fora ampliado anteriormente, é dicir, continuar coa prórroga anterior ata o día 12 de novembro. A titular de Medio Rural insistiu ademais na necesidade de actuar con criterios técnicos e de xeito coordinado para paliar os danos dos lumes, especialmente no que se refire aos posibles arrastres de cinzas e chans a causa das chuvias. Falamos agora de libre marisqueo. A caída de capturas, especialmente de berberecho, está a comprometer o futuro da campaña. Aínda que nun primeiro momento os informes dos propios biólogos da Consellería do Mar falaban da presenza de berberecho nos lombos do Ulla, a situación real é ben diferente e as escasas capturas están a condicionar este inicio de campaña. Apenas hai berberecho e os profesionais tiran da ameixa xapónica para poder levantar un xornal digno.
Non, o que ao principio de campaña é como se esperaba, malísimo, incluso aínda é peor do que pensábamos, porque visto está que a xente ven a primeira semana de rasteo, está vindo sin topes e sin nada. Non se está collendo, non hai recurso, como dicían eles, e isto está claro que hai que facer outra forma de gestión sobre este tema, porque isto vai de capa caída todo. O peche das concesións marisqueiras en Noia por mor da toxina está a ser unha boa nova para os profesionais rianxeiros, que ven unha lixeira suba na cotización do bivalvo en lonxa, pero é algo, por desgraza para eles, puntual. Estes días ainda se está ganando, non é que se este ganando mal, pero, como ben digo eu, é porque Noia está cerrado. Se non estuera aberto, olvídate que aquí non valdría a pena ir ao mar xa. Valía a pena ter a lancha amarrada e ganábamos máis incluso. Ao cerrar Noia sube un pouco o precio do berberecho, un pouco que hai, é máis un pouco japónica, pero así como abra Noia isto cae en picado todo, e como digo que é mellor ter a lancha amarrada porque non vamos a ningún banco, porque non hai nada en ningún banco. Segundo explicou o propio patrón maior, a escasa produtividade nos lombos do Ulla ven provocada pola gran cantidade de embarcacións que ven soportando dende hai anos, o que dificulta a recuperación das especies. Estáse falando de que as cofradías queren gestionar, eu penso que é unha pataca quente que queren sacarse a Consellería das mans, porque ao fin e ao cabo isto é unha gestión que están facendo eles e estáse vendo o desastre da gestión que se está facendo. Eu son partidario de non gestionalo nós nin coller noso reparto. Ao fin e ao cabo, quen ten en propiedade o que a gestión e todo é a Consellería. Tenemos que exigir a Consellería que primeiro, antes de darnos a nós un libre marisqueo, terá que poñerlo a producir. Non é dicir, hai tendes depois de 3 anos sin facer ninguna actuación, sin facer nada sobre un libre marisqueo, ala veña, hai o tendes e gestionade o vos. Que vamos a gestionar? Que non hai nada que gestionar. É que a día de hoxe non hai nada que gestionar nos libres marisqueos porque non hai produción. Ese é o problema. Se a mí me din que un plazo de 3 anos a Consellería vai poñer a producir e pois que o gestionemos nós, aí estou de acordo. Porque aí xa tenemos unha base. Pero a día de hoxe, o exemplo está que nos lombos hai que facer un dragado, que eles non aconsejan, pero nós vemos que é aconsejable facelo. Nós por moito informe, por moito que presentemos, eles sempre van a decir que non. Así que, se nos van deixar facer os canales, vamos a estar na mesma nos lombos. E para estar na mesma, é mellor que gestionen eles. Principio de acordo entre os traballadores de Esteiro e o Grupo Conserveiro Calvo. A empresa comprometeuse a asumir as 2 horas de traslado como parte da xornada laboral. Unha vez que o peche da planta da conserveira Calvo en Esteiro é definitivo, os traballadores tentan negociar agora as mellores condicións posibles para o seu traslado á factoría de Carballo. Nun encontro entre os responsables do Grupo Conserveiro e o Comité de Empresa, a dirección comprometeuse a incluir as 2 horas de traslado, unha de ida e outra de volta, no horario laboral dos traballadores, horario que, por outra parte, será só en quenda de mañá para os traballadores desprazados en Esteiro. A pesar de que a empresa cedeu a estas 2 demandas, quedan aínda moitas propostas por concretar. Entre elas, os traballadores solicitan a posibilidade de acceder á prexubilación a partir dos 61 anos, así como a opción de acollerse a unha prórroga dun ano para aqueles que, no caso de decidir non continuar na empresa, teñan igualmente dereito a compensación. Tamén plantexan a indemnización de 45 días por ano traballado para as xubilacións. A empresa comprometeuse a estudar estas propostas e dará unha resposta aos traballadores na xuntanza prevista para o martes da próxima semana. Ademais da mellora das condicións para os traballadores, o Concello busca minimizar o impacto do peche da planta, polo que a alcaldesa de Muros mantivo un encontro na Consellería de Industria. A alcaldesa de Muros e o concelleiro de Facenda acudiron á xuntanza na Consellería de Industria cun bo número de propostas baixo o brazo, encamiñadas a minimizar na medida do posible as consecuencias negativas do peche da planta de Esteiro. Entre elas, a adhesión do Concello ao protocolo asinado entre Xunta e FEGAMP, denominado Concellos Doing Business Galicia, que contempla bonificacións e exencións fiscais para favorecer a implantación de novas empresas. Outra das solicitudes formuladas polo Concello refírese á posibilidade de que algunha empresa inicie
inicie actividade nas instalacións de Calvo, despois de que o Grupo Conserveiro manifestara a disposición de estudar posibles ofertas. A rexedora Murada solicitou tamén a mediación dos responsables autonómicos para conseguir unha reducción do prezo das parcelas no parque empresarial, actualmente moi elevado. En materia de formación, acordouse organizar unha xornada sobre cooperativismo. Nesta mesma liña, a alcaldesa solicitou que se teña en conta a situación producida a raíz do peche da planta a hora de conceder os obradoiros de emprego. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Damos paso agora a outras novas en formato máis breve. A Xunta de Galicia distingue os mellores proxectos sustentables das zonas pesqueiras desenvolvidos no marco dos grupos de acción local do sector pesqueiro a través dos premios Economía Azul. A Consellería do Mar promoveu estes galardóns co fin de visibilizar os traballos dos GALP e motivar a potenciais promotores para presentar proxecto nas vindeiras convocatorias. Malia que non teñen dotación económica, os premios supoñen un recoñecemento público para os proxectos destacados en cada categoría. Na de apoio á pesca artesanal, os finalistas son o proxecto de mellora da gobernanza da xestión pesqueira artesanal no Parque Nacional das Illas Atlánticas, promovido polos GALP de Arousa, Pontevedra e Vigo, o proxecto de Escarpesc do GALP Ría de Pontevedra e Xesmar do GALP Ría de Arousa. Na categoría de creación de emprego compiten o proxecto Emprendemar en Arousa, o semáforo de Fisterra ou o proxecto desenvolvido polo GALP Ría de Pontevedra para unha nova liña de fabricación para produtos procedentes da pesca artesanal. O turismo industrial na Costa da Morte, Lonxanatur e Nigrán Mar de Sabores optan ao premio ao mellor proxecto de diversificación, mentres que no ámbito de innovación local compiten a fabricación e venda de bombóns do mar do GALP Amariña Ortegal, a xestión de algas recollidas na limpeza dos bancos marisqueiros e a mellora da rede de varamentos ambos os dous da Ría de Vigo á Guarda. O nome dos gañadores darase a coñecer este venres no transcurso dunha gala na Cidade da Cultura. Portos de Galicia investiu máis d'1,5 millón de euros na reparación dos desperfectos ocasionados nos peiraos de titularidade autonómica ao longo deste ano. O presidente José Juan Durán asegurou que os portos afrontan o inverno nas mellores condicións de seguridade e operatividade, xa que a totalidade dos traballos están rematados, a excepción das obras na Guarda, que concluirán nas próximas semanas. De cara aos vindeiros meses, Portos de Galicia xa ten deseñado o protocolo de actuación ante as alertas de temporal, no que se inclúen os medios humanos e as directrices de actuación. Grazas á planificación previa, o organismo autonómico agarda minimizar os riscos para a flota, os usuarios e as instalacións, no caso de que os fenómenos adversos puideran azoutar aos portos galegos ao longo deste inverno. 9 países europeos asinaron en Compostela un protocolo de colaboración para defender os intereses da flota comunitaria ante a inminente saída do Reino Unido de Europa. Máis de 60 comunidades costeiras de 9 países europeos asinaron esta semana en Compostela unha declaración conxunta para defender os intereses pesqueiros da Unión Europea ante a saída do Reino Unido. Reclaman ante os dirixentes comunitarios a protección do futuro económico destas rexións, altamente dependentes da pesca durante as negociacións do Brexit. Reducir os riscos e aproveitar a oportunidade de mellorar a política pesqueira da Unión son os obxectivos a conseguir neste proceso. Este asunto, pues, es de una gran importancia estratégica. De hecho, entre los compromisos que asumimos el año pasado ante los gallegos, era trabajar desde nuestras responsabilidades como Gobierno, en colaboración con el Gobierno del Estado, en intentar reducir los riesgos derivados del Brexit y intentar enfocarlo como una oportunidad para perfeccionar la normativa europea. Durante el año pasado fuimos dando pasos para cumplir este compromiso. Encargamos un informe a los expertos en economía pesquera para analizar el impacto económico del posible Brexit duro. Buscamos alianzas con otras regiones y otros Estados miembros para defender los intereses de todos. Y remitimos a las instituciones europeas un informe elaborado por el Instituto Salvador de Madariaga de la Universidad de Coruña, en el que se exponen varias soluciones para que el Brexit no sea perjudicial para la pesca de todos.
O presidente galego lembra que a saída do Reino Unido prexudicará non só a flota comunitaria, senón tamén, en maior medida, a británica. Por este motivo, unha vez clarificados os termos en que se materializará o Brexit, propoñen suscribir un acordo co Reino Unido para evitar a perda por ambas partes. Sería un error creer que es solo la pesca gallega, o la pesca española, o la pesca de la Europa continental la que está en riesgo de sufrir los efectos del Brexit. También se vería seriamente perjudicada la pesca británica. Se vería claramente perjudicada la flota británica. En nuestra opinión, tanto o más que la flota continental. De hecho, 2 de cada 3 toneladas de pesca británica que se exporta tiene como destino los países de la Unión Europea. Para evitar que una solución errónea acabe llevando a un perjuicio para todas las partes, Galicia tiene una propuesta clara que sometemos a su consideración para cuando se clarifiquen las condiciones del Brexit. Un acuerdo con el Reino Unido en materia de pesca que pase por el intercambio de acceso mutuo pesca-mercado. No solamente es Galicia quien lo ve así, sino que esta posición la compartimos con el Ministerio, con la Comisión Europea y con la Alianza Pesquera Europea. Malia que a tempada de praias deste ano está aínda dando os últimos coletazos, o Concello de Sanxenxo traballa xa na planificación do verán de 2018. Hai escasas semanas a xente seguía aproveitando as praias de Sanxenxo, pero o Concello xa traballa na tempada do 2018. A Concellería de Medio Ambiente está a manter reunións cos axentes implicados para planificar as melloras para os areais no vindeiro ano. Hai que empezar canto antes, xa estamos valorándoas, pedindo precios e eu creo que canto antes hai que empezar porque nós o día 1 de junio temos que ter as playas en perfecto estado para comenzar a traballar. O control da calidade das augas de baño, a documentación para solicitar as bandeiras azuis ou a instalación e reparación dos módulos de salvamento nalgunhas das praias son algunhas das medidas que quere tomar o departamento dirixido por Juan Deza. Chegamos a que hai que modernizar sobre todo os módulos de salvamento. Hai que modernizar, reparar e cambiar algún. Temos que tamén cambiar algún módulo fixo de baños, 3 creo, que son na playa de Pasariñas, na de Espiñeira e na de Bascuas, porque aí póñense módulos portátiles e creo que aí merece que sean fixos. E nada, estamos con todo eso, vamos a adquirir algunha silla anfibia, vamos a uns desfibriladores, vamos a meter megafonía nas playas. Outra das medidas pasa polo acondicionamento do aparcadoiro da Praia da Lanzada. Queremos asfaltalo, marcar as plazas, porque está bastante deteriorado. Aí tendremos que falar coa Delegación de Costas e mirar o que podemos facer. Poñer un colector de residuais aí en Nanín, porque hai algún vertido a calidad de agua non é óptima e queremos usanar eso, prolongar o de Caneliñas, ou de pluviais de Caneliñas. Nestas tarefas, Sanxenxo agarda contar co apoio de outras administracións. De feito, ademais dos fondos que procedan do orzamento do Concello, está previsto recorrer o Plan Concellos da Deputación a Augas de Galicia e a Delegación de Costas do Ministerio de Medio Ambiente para financiar as melloras. Pois así, con esta máis que apetecible estampa estival, poñemos o punto final ao noso informar desta semana. Despedímonos ata o vindeiro xoves, pero lembren que mentres poden seguirnos a través da nosa páxina web www.canalriasbaixas.tv. Vémonos a vindeira semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.